Exército. Ola, parroquia! Benvidos e benvidas ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que lle nacen bochas indo ao Gadis. Para vos, peregrinas, hai este programa. Non sei a que ven tanta risita, porque... Onde queda ese Gadis, Carlos? Mi mae. É verdad que hai un Gadis sempre en cada centro urbano, pero non está pagada esta promoción. Ou sí, todo depende de ti, Gadis. Gadisa.es non sei que para ti vai este programa. Eu son Carlos Vieito. Epa. Como nunca o digo, é que me fixei que outro día en Cans tampouco dixen. Joder, macho, Sí, verdad. sempre me olvido, sempre me recordan. E nada, queríamos presentar as persoas que me acompañan outra semaniña máis. Estou a falar de Lidia Veiga. Hola. Xubi. Hola. Veño con desgana a falar deste tema, Carlos, Claro, a ver, sinceramente. Hai que planificar mellor os A ver, planos hai- temáticas porque se está hai- convertindo en temáticas da Xunta de Galicia isto, basicamente. No, que dis? Nada para A ver, nada. dime outro. Ver, non sei seguro. Pois X Europa. de Xacobeo, XXX de UFO porno, todo vai sobre Europa. Que ten que ver eso coa Xunta? E temas incoherentes, por eso mismo. Por eso, Ven ese locura, tema. locura, en plan Locura. temas así random. Pois sí, se eres avispada e che gusta os meque, pois te darías meque. conta de que imos a falar de andar. Que mellor ruta para andar que a que nos ofrece o Camiño de Santiago. Wow. A ver, estas persoas casualmente iban a estar aquí de todas maneiras, pero por sorte son dúas persoas que tamén viven a experiencia peregrina en primeira persoa. Unha, porque lle pasa o camiño por diante da casa, Sí. e outra porque a súa casa é o final do camiño, así que é fabuloso. Tamén é verdade, non o pensara. E eu son quen fai o camiño, porque xa levo uns cantos, así que é Pero fabuloso. levas cantos, o sea, etapas ou camiños? Camiños. Pero non hai tantos, Carlos. Hai 7. Uf. Hai 7 camiños de Algún Santiago. repetindo. Ajá. Poderías nos citar agora mesmo? Por favor, estaba esperando que me fixeras esa pregunta. A ver se me acordo. Dentro do vídeo. Carlos, vou Francés. sacar a chuleta. Francés, inglés, portugués, Holandés. primitivo, Veña que te... o da plata, Ajá. e quedame un que non me acordo cal é. O de volta. No, de Fisterra non conta. Roncesvalles. Quédame má, que non Ese me... cale, o francés. Sí, ti sabes. Sí. O da Arousa. O de aquí? Non hai un que ven pola ría que é todo por ali para arriba. No, Tá a ruta dos faros que tamén se torces un pouco ainda xuntas e pero vas Sabes que me che sí. falta? Un que vendía un concelleiro de Trazo, que era que había un camiño por Trazo. Sí, a ver, realmente Estaba trazado, eso seguro, Estaba ben trazado, o trazo estaba. realmente hai moitos camiños, non é coña, eso é verdad. No, dou fe, por Arzúa pasan 3. Sí, é dicir, realmente antes de que os oficializaran, os camiños era donde che chegaba o barco, imagínate, un inglés chegaba o barco a Ferrol e empezaba de Ferrol, pero se chegaba a Camariñas, empezaba de Camariñas. E hai moitas zonas que teñen os hospitais de peregrinos, que é Xa. por onde lles iba, é dicir, é fan ben. Pois mira, Pero bueno, de mira, oficial ao fin... Camiño francés, Vía da Prata, Camiño inglés, o primitivo, o do norte, Ah, máis sí. Ruta da Arousa, Camiño de inverno, que sei que este durísimo. Eso só o que tens que facer en uns meses contados. No resto non che vale, non che dan o cuño ao final. No, é Camiño de verán. Cambia, depende da estación. É o portugués da costa, que é un IMET que se meteron agora, e pois está o de Fisterra. O sea, 10. Tamén moi recomendable. Son 10. 10. Non todos valen, é dicir, por exemplo, o de Fisterra non che dan A mí nada. o que me importa, danche sellos en todo. Sí. Porque como molan os Sí, sí, sellos, é como vivir en De repente. Pokémon. Pero estás me dicindo que veu o Captura apóstol nunha lancha de pedra e iso non conta como camiño. O primeiro non lle contaron. Claro, camiño de pedra, así por mar. Non arca de pedra. Habría que abrir as augas todo o rato como a Moisés para que eso poida ser posible. Entendo que el veu aquí a pé. Pode Depois ser. trouxeron no morto, pero en teoría din. Non sei se é verdad. Din. Pero bueno, bueno, vos ides a ter unha visión claramente crítica,
porque xa, No. xa vos lo vexo na vosas vai, miradas. De feito, preguntamos a Xavi, de que queres falar hoxe? De Putos peregrinos! do A ou do B? E dixo, veño cante do traballo, entón, do Camiño de Santiago. Deste mesmo. Con razón. Por que che molestan tanto? Home, por unha parte o que decías ti de que os veixo como o inicio do camiño da ruta final por vivir xa despois da catedral. Bueno, meus pais realmente. Pero agora tamén é que eu traballo cerca de Caldas, entón tamén os veixo todos os días. Ya ves. E me fastidia moito cando vou por carretera tamén. Porque os tens que esquivar. Me obliga o sistema a esquivalos realmente. Claro. Entón, me tocan un pouco as narices. Incluso para coller café. Me fastidian, se meten aí no puto medio. A ver, hai peregrinos e peregrinos, tamén Claro, é certo, é verdade. O sea, hai peregrinos e peregrinos. E a cal máis? A cal odias máis? A todos. A que, No. a que prototipo de pilgrim O que é todo máis? seu, é todo seu, é na máis, é todo seu, super é seu, as rúas, os bares, todo é seu, e os da vila deixamos de existir totalmente, pero sabedes que odio aínda máis? A xente da vila que lle dá máis protagonismo aos peregrins que a xente que pasa toda a súa puta vida nesa vila. É que Verdade. E de feito deixa cartos todos os santísimos días nesa vila. Esa xente se escoria. É escabicha. Adiós. Pero escoria no, como se chama o... Peor. Sí, peor que... Inútil. No, incluso peor aínda, un esquirol que traiciona aos demais. Pero é que eu como pode ser posible que necesite pillar alquiler en Arzúa e haya unha mierda de casas para alquilar e as mellores casas, os mellores sitios estean postos para que os peregrinos? De feito, ora o peregrín vende Airbnb, polo tanto, non vai ao restaurante como iba antes, non deixa os cartos que deixaba antes no restaurante, vai ao súper, colle a comida e faina no apartamento. Totalmente, A vida que está cara, evidentemente é unha maneira de aforrar, pero cono, eu creo que habría que pensar moito máis na xente da vila, a xente pola que pasa o camiño, forma parte do hábitat que ti estás de alguna maneira perturbando de algún xeito. Intenta non perturbalo tanto. Decía un amigo meu comunista que a él non lle gustaban nada os peregrinos porque non deixaban suficientemente cartos. Él prefería xente que viña en yates, en avións de luxo. Home, polo menos gasta as súas riquezas aquí, Claro. sabes? Fomenta un pouco esa economía, sabes? Ainda que vale que España sí que convertir nun país de turismo polas súas condicións climáticas e todo eso, polo menos aportaban ingresos, sabes? Un pouco de beneficio económico. Pero que agora nin eso, sabes? Agora xa chega é un unha momento no que dis invasión tipo, inútil. nada, vou ter que pedir ao Concello que faga un carné de Arzúa para eu chegar aos sitios, enseñar o carné e que me poñan o precio que ten que ser. Porque de repente en verán estou pagando un tinto de verano dunha marca que non vou dicir agora mesmo aquí porque tampouco é necesario, que non é feito na casa e cobranmo como se fora eso, non sei. De repente un daiquiri, efectivamente, digo, pero que son daqui, que non me engañas, que isto fai un mes valía a mitad. Sí, ese é o problema das vilas, que teñen ese lado malo, que é que viran toda a súa economía cara aos peregrinos e fastidian Bueno, ao un pouco resto. como os festivales tamén. É dicir, por exemplo, un festival que é moi coñecido en Viveiro, pois o único mes que fan todo o ano. Da nombres. O único que hai. Da nombres. Que único festival hai en Viveiro. Tío un alto. Hostia, temos a Jordi Wild aquí. Dios mío. Bueno, pero lle dan somente economía a Viveiro e para todo o ano. Para somente 4 días que son. Sí, a ver, eu tamén ahora quero poñer o meu E incluso ata auga, as garrafas de auga son carísimas. lado positivo e comparto completamente o de que Unha cousa non quita da outra. totalmente. Pero que eu animo as galegas e galegos a facer o camiño. Ah, por supuesto. Animo por completo. Pinchaches. Toma aire. Nin por motivos religiosos, nin sequera por motivos de superación, desto de vou facer o camiño, como Ibai, Sí, non? sí. Vou facer o camiño, non sei que, non sei que. No, simplemente por coñecer o país. Total. Eu fui facer o camiño e dixen, pero en que país vivo? Tamén Sabes, non tes por que facer o camiño, podes ti ir a andar en general onde che saia a ti das narices porque Claro, vas vives abrindo todo a o vuestra día. radio. Pero, por sorte, é unha das cousas positivas que ten o camiño é que están obrigados a respetar
tanto o patrimonio, Sí, como é a natureza e todo. Claro, nós calquera persoa que nos estea escoitando que polo menos viva donde a AP9, Hagas que sexas altri. claro, que vivas donde a AP9, ves eucalipto. É dicir, a xente que vivirá en Ourense, Lugo, centro e tal, pois aí non dá, pero bueno, podes disfrutar. Pero que saíste fora dos camiños, Como de jodida é a vida, É Que só lle todo- damos privilexios ao que dá cartos, cago en sí, viola. sí, é un pouco triste, pero é certo que as leis obrigan a que o camiño durante uns kilómetros, que Sí, sí. como que non se pode... 150 metros para cada lado. 150, eu creo que son 3 kilómetros, Tanto. No, iso é para si que queres facerte unha casa para joderte. Que eu me acordo que os de Altri, unha dos perros que lle poñían a Altri, era o rollo de... Un dos pequeniños peros que se lle poñían É a que os altri. peregrinos iban a ver as torres desde lonxe e eso Claro. perturbaba o camiño. Como é posible que perturbemos o camiño do peregrín? Pero non pasaba nada, non pasaba nada, porque era estética. Pero Poñíase sí. un ciclograma diante, un croma de repente e xa non- Outro de Falaban. Osborne. Claro, Aí xa un está. toro dos Borne. Pero, xa está. pero é unha oportunidade para ver o país de verdade. Fora coñas. Os monumentos que hai ali están ben, porque están arreglados. Non nos deixan a caer como moitas capelas, non, igrexas como que hai por aquí. mellor a torre de Catoira que sube a xente encima. Que? Hai sitios, en plan monumentos de que os peregrinos como non tienen un puto respeto pola... Pero por Catoira non pasan. Home, Esos no, son pero- turistas. Bueno, pues turismo sí, pues peña, igual. Pero xa Pues vexo se fode está queimando en chinchos. general. Esa A ver, xente que toca estamos esa xente- cambiando o tema. Isto é turismofobia, que vai ser nunhas semanas máis adiante. Casi, pues é o mesmo. Fode chinchos e fode chinchas é noutro momento. Pa xente de aquí moi bonito, pero cuestión Sí, é pero tratar eso de chamase representación. educación. No, pero digo Ou a que xente que sube Falando arriba de dos educación, castros. que pasa con esa xente que fai o camiño, que ten crianzas durante o curso escolar? É verdad. Porque eu vexo moita xente en plan de moitos países nais Como que os van ca levan? crianza. Non, como os levan poden co carrito igual. No, no, que como os levan fora do cole. O profesor non lles di nada. Claro, que levan aí. Inspección non di nada. A ver, Bueno, hai xente son que- vacacións, me refiero, si tampouco se van un mes e medio por aí. Entendo que tío rapaz, non sei, comento, digo, se os pais só teñen a oportunidade de coller vacacións polo motivo que sea en febreiro, que estamos en pleno curso, e son as únicas vacacións que dan collido os seus pais, creo pensar, guau, que poderán quitar o neno esa semana para poder disfrutar da súa crianza e irse por aí xuntos a única semana ao mellor o ano que poden ter de vacacións todos xuntos. Non Eu o sei, non o vexo. Pero ti que crees que é isto? Finlandia? Pois sí, podería ser, Eu ser. non o vexo, non o vexo. Pois eu tiña amigos na miña clase que facían estos Por, pais. moi mal, é que supoño que E así quedaron mal. No, para nada, é unha quedaron- semana, home, unha semana que me estás contando. Non o vexo. A mí non sei. Mira, As sabedes, normas- Por lo menos que lle sabedes, manden un cuadernillo rubio para facer esas... Durante o camiño. escoitádeme, sabedes quen vos podría dar aquí unha clase magistral do Camiño de Santiago? Rueda. No. O bispo. Iribarne. Tamén podería ser gran promotor do Camiño de Santiago, by the way, do Xacobeo. Pero, non, miña abuela. Miña abuela María ten unha casa chantada no medio amigo do Camiño de Santiago, claro, unhas vistas increíbles. Todo peregrín que pasa por ali lle saca fotos lavando no pilón. Hai unha señorita, ai, la señora lavando en el pilón la ropa. É unha cousa exótica para eles, non? E de repente miña abuela está hasta as narices de pedir, por favor, podedes non sacarme fotos na miña propiedade privada facendo cousas privadas. Sabes? Vi moitos carteles en casas No te de cago poñer, por favor, non me collades as flores, e incluso en Sí, inglés. Claro. Sí. É Estaba- que isso é verdad. Ou, por exemplo, o das froitas. E a min eso sí que me fastidiaba. Que vía que lle collían froita dos froitais a xente que estaba nas Non fai casas. falta ser peregrín para facer eso, teño que decir. Pero digo, esa mazá ten dono. Sí, sí. Non é que o tipo da casa puxo aí a mazanceira para que ti a colleses. No, e vas ti, e tras vai outro, Claro. quedas a maciras e mazás. Exactamente. Non é para que ti collas. Lo siento muchísimo. Bueno, e despois este asunto, espérate, que isto é moi interesante que se falou na mesa pola normalización lingüística, by the way, nestas asambleas Ai, Dios, pero ti que que se ves a fixeron Queremos galego. as de Queremos Galego, efectivamente no seu momento, fixeron as asambleas comarcales. Bueno, pois comentouse en Arzúa de facer algo moi interesante que é animar a xente da fora e tamén o peregrín a intentar escoitar o gallego e que falen o gallego, más, menos. É dicir, a ver se me explico eu con esta situación, non? Claro, poñendo a miña abuela de exemplo, miña abuela decía:
A min pregúntame onde está o albergue de non sei que en inglés. Ti verme cara de saber eu falar inglés. Apréndete 4 cousas que ti saibas manejar, se vas a facer a Galicia o camiño de Santiago, e ti pregúntasme en galego. Levas un mínimo de sabedoría popular galega e lingüística e adáptaste. Non vou cambiar ao inglés para falar contigo. Un pouco esta cousa, A non? mí unha das 100%. iniciativas que fixen que levaba aí no camiño era meterlles na cabeza que non se di buen camino, senón bo camiño. Bo camiño. Costaba, incluso cun portugués que decía, me cago na puta, que ti é a túa lingua. Bueno, os portugueses non costa- saben que existimos, Carlos, a mitad deles, Bueno, sinto pero moito. chegan a Xa. tú e ven que ali todo xa é moi parecido. É dicir, poden falar se quixesen. Sí, sí, Pero eso é certo. non, buen camino, porque claro, venden a marca de buen camino, e en todos os cartelitos da xunta que hai, pon buen camino. Sí, é certo. Pois claro, que lle estás enseñando ao pobre pilgrim? Sí. Pois, bueno, iso. Pero sí, é unha moi boa iniciativa de exportar cultura para fora a utilizar os peregrinos. Se isto fose Cataluña, Hombre. xa estaban E digo eu moitas veces, vou a Londres, por exemplo, non? Así, poñome A tonta, London. vou un fin de semana a Londres. E en que idioma faleu ca xente dali? Anímome a falar en inglés, comento, digo, non? Efectivamente. Pois se ves pa aquí, informaste primeiro e logo falas no que tes que falar, no que deberías de falar, no que podes falar incluso se me apuras. Non? Sí, aparte que Sinto ser un pouco nazi, porque a mellor sona un pouco nazi. É o exótico. Pero, non Sí. sei, ves aquí porque hai caldito gallego e hai mucho verde e mucha cosa desta, pero o gallego ni no falas. Digo, E despois os que son peregrinos do propio Estado, joder, sabes perfectamente o que hai aquí dentro, e sí que poderías sí. facer esforzo, incluso como algo exótico, non? De levar. A min vir aquí a Santiago a comer unha paella, pois que queres que che diga? Bueno, pois Xa. é a mítica. Porque hai moito peregrín que tamén ven a Galicia pensando que Galicia é España e punto, sabes? Eu penso xa. que tamén... Compran flamencas. Claro, exacto, buscan un pouco un tablao aquí de repente, pero... Van a Iso é Santa Santa Comba. Efectivamente, non é Santiago. Pero mira, igual que vos estou dicindo que animo os peregríns a falar en galego, tamén os animo moito a quedar calados, E a non deixar os zapatos en Fisterra. Sí, A queimalos. nin facer torres de pedras. Non fagades torres de pedras, que xa dixeron 1000 veces, Deixades e eso fastidia o ecosistema. Vos, o que veixades no seu sitio, deixade no seu sitio. Non vos poñades a mover cousas, porque a mí estás movendo un marco, non sei se me explico. Ou un jato, que xa non é a primeira vez que lle daban jatos a miña abuela, e lle quitan o jato á jata, deixado o jato na É cuneta. que aí tocaches unha cousa. Que pasou? Que pasou? Carlos fixo eso. Moviches un gato. Ah, colliches un jato do camiño. Movín un gato. Ah, pero leváchelo ti para a casa para cuidalo. Pero estes deixaron na casa a miña abuela. Non sei se me explico. Claro, Son esa cousas ainda peor. totalmente diferentes. A ver, Cambio conto. Vou a contar esta historia bonita que hai. Esta story. Esta historia. Ah. Que era, estaba facendo o camiño inglés. Sí. Chegamos a Bruma. A Bruma. A Bruma. Broma. A Bruma Hospital de Bruma Hospital. Estábamos ali, o mítico que estás descansando. E eu acórdome de estar facendo vídeos da capela que teñen ali e tal, e fomos incluso por un bocadillo, todo moi ben. E unha señora dinos, sí, había un gatiño, un gato por unha gata, e mira esta gata tal, e di unha señora, sí, sí, ali donde a igrexa hai un gato morto, un cativo morto, bla, bla. E Un fomos gato ou un cativo? E un Carlos, gato como, cativo, morto. como vos samaritano. Fomos velo a ver se estaba morto ou vivo. E claro, a pobre estaba ali así espachorrada, cunha pata así. Miña vida. E claro, collín, movina así co cartón, e cando de repente vexo que mova a pata, eu, mierda. Porque eu iba a tirala, realmente, iba a quitala dali. Teño que levarte para casa, verdad? Sí, fui así. Teño que deixar de facer o camiño de Santiago. Diante Así deixo. da igrexa... Tendré que recollera para acabar o camiño, para non Estaba seguir. ali. Pero sí, no, estaba ali diante da igrexa de Bruma, e fui collela... E como fui, lle chamache? Bruma. Tiño que dicir que tiñas que chamarlle néboa. Está... Tiñas que ter galeguizado o asunto. Pero Bruma é tamén. Tamén é verdad. Sí. É bonito, Bruma. E a parte era branca. Imaginaste que a houberas atopado, non sei, en Caldas de Reis. E que es que chamaste. Caldas. Caldas. Estaría guai, Pois a non mí é? chamarse Caldas. E isto, o máis heavy de todo, e por eso viñamos moi sensibles do camiño, e é que antes de chegar a Bruma, pasas por unha granxa de bisóns. E velos ali, ao sol, en gaiolas ridículas, como este portátil un pouco máis. Están ali. Pero que tamaño son os bisóns eses? Os bisóns son pequeniños.
No, ti estás pensando No, nun no, no, bisonte, un bisonte é No, estaba un vendo a visión bicho. como os hurones ou así, dese palo. Vale, vale. Exacto. Vale, Sí. no, claro. E velos ali e de repente non vedes ali que están dando voltas como tolos. Pobriños, Sí, era como, isto non se pode denunciar, sabes? Decir, pois están ali no medio monte, Se ademais. prona. E claro, chegas a Bruma, ves un gato moribundo, Sí. e pois mira... E o lanzaches aí, contra os bisóns. No, pa casa. Bueno, espérateme desde aquí, ahora falando de gatos e todo o asunto no Camiño de Santiago, por favor, se un can vos persigue, non lle deades comida, non o animedes a seguir. Eu porque estou falando po peregrino, que o peregrino non nos vai escoitar. Bueno, O mellor pode ser. A mellor hai, Traducción O mellor pode automática. ser. Bueno, que digo eu, nós en Arzúa temos unha asociación que é a Asociación do Can Peregrín, porque vos sabedes a de cans que se perden polo camiño que aparecen. En Arzúa, Porque veñen- siguen aos peregrinos todo o rato. Digo, pero parad un cacho, por Dios, asustado, aínda que sea, que volva para atrás, non pode seguirvos. O sea, que senón, Sí. Jesús. Sí, eu creo que son cousas Coitaos. básicas de educación, pero parece que non. Bueno, porque a mellor tamén estás facendo o camiño e pensas que estás facendo ben, non sei se me Claro, explico, a mellor é que sabes? repartir folletos. En Sarria, en Ferrol, sabes? Claro. Onde empezan os camiños, pois Un pouco repartir... tipo, estilo, non sexas por can, recolla Unha merda do teu presentación can, pero versión Dos peregrín, peregrinos, sí. pórtate como un delfín. Como, ¿no? como un PowerPoint de presentación para entrar, sabes? Como fora aí Un carné. información. Se queres a Compostela pasellar, que eso comentaba antes, que é moi Estas guai. recomendacións deberás de escoitar. Porque me sínteste un pouco un maestro Pokémon, porque tes que ir polas vilas capturando sellos. Sí. E moitas veces tes problemas para conseguir. Por exemplo, eu indigeneime en Betanzos, creo que fui. En Betanzos? Sí, fui en Betanzos. Solo cho daban si tomabas repolo. No. Na puñetera igrexa de Betanzos, creo que era Betanzos, se non me engano, cobrábanche. Polo sello. E eu, perdón, señor cura, pero non me podes cobrar por isto. Una Que monedita días para un chopaje. leproso. Que días chopaje. E dime, no, eu non che cobro polo sello, eu cobro por entrar. E para sellar tens que entrar. Digo, pero será zorro, en plan, pero ti... Que collote. É un pouco como un Pokémon, tal cual, en plan de non podes acceder a un espacio e necesitas un movimiento oculto corte. Entón tens que ir ao gimnasio para entrar aí. Pero claramente- Entón tens que pasar unhas pruebas para entrar, entón igual o sello. O adestrador dese xinasio era duro de roer. Xa ves, E non lle paguei, evidentemente. Dixen, Tienes que "Non buscar pago antes a nada". cazabichos Guillermo. Que forte me parece. A mí parece fortísimo. É dicir, Que langras. é dicir, non se pode cobrar, e menos nunha A de cantidad de igrexa. xente que se aproveita desta situación, tamén che digo, xa. vai por Dios. E despois buscar sempre os sellos máis bonitos, eso está guai. Pero eso que mola tamén mola. é ir pois imagínate, a min cando fixen algunha etapa e tal, tenme gustado moito ir ás cafeterías e pedir o sello da cafetería. Sí. Non o sello de que chegaches oficial. Non. A mí No, mesmo o no, sello da sí. cafetería pola que pasei, sabes? E máis, pídenche mínimo 2. É dicir, que algún ten que ser así de raro. Dese estilo. Sí. Como Son que os máis mínimo guais. 2. Pídenche mínimo 2 por día. Ah, para cubrir. E pois o que mola é que ti colles a tua Compostela, ábrela aí, está cheo de sellos. E algúns son cutres que pon, Pero que hai sei, algunha- Casa Manolo. Casa Manolo ou Panadería S.A., sabes? Sí. Cunif, bueno, sen máis. Pero Pero despois hai iso hai outros tan como guapísimos. Pero hai xente como inspectora de sellos. Sí, sí, Claro. Porque me refiro, eu mellor se fuxera con impresora 3D, en plan, o relieve de cada, imagínate, dos locais ou garitos, Podrías avenida, inventalo. carretera de Narón, tal, 136. Pero gastas máis cartos. Claro. Sí, pero quedo máis en casa. Sí, no. Bueno, fíaste, non fíaste, un pouco que te fías. E máis por poñerme a prueba de en plan de esta xente en plan aí Pero- como inspectores de sellos. En plan Eso- de decir, espera, este sitio está, comprueba en el almacén buscando archivadores. No, non encuentro Tal cual. este. No. En plan, va, que la ruta esta de Fisterra, pues por aquí debería haber un, pero se te desvías aí, puedes conectar. Pero na oficina A mí- do peregrino sí que cho revisan, Pero revisancho, eu pensaba que era o mítico de ven moitos sellos e sache din, vale, ok. Buscan o nome. por eso. No, buscan que estea as datas e que o sitio poño, en plan, os sellos poñen o sitio. Sabes o que sei? Farmacia Brión. ¿sabes? Mirándote mal porque colliche o bus dunha etapa a outra. Bueno, Isto aquí non me dá moitas horas eso de xa é outra andada. cousa que eso sí. Aquí fuches a cabalo. Como pilgrim sí que me fastidia é a xente que colle bus que os ves descargalos aí en Santa Marta. Sí. E non me tocan os huevos. Monbus traballa moito o peregrino. Monbus traballa moito o E peregrino. despois os que pagan porque lle leven a mochila na furgoneta. Eso non vale. Ojo, Non hai vale. moita xente con escoliosis que ten necesidade. Ahora ben,
A ver, se Unha chavala de Un 20 chavalito, anos... no, é que Se un hai camiño de inserso vale, pero... moito Por cole, Dios. moita chavalada que ves que van co teléfono e xa está, digo eu. Pero Isto no- non é facer o camiño de Santiago, perdóname que che diga. Isto é Nin andar por cole, aí. é xente de 20 e pico, 30 que non teñen escolioxis desas que das Esculaxes, cidades. No, xente que realmente é porque ten preguiza de levala. Xa. E a mí me parece fatal. Tens que sufrilo Un pouco para é eso. chegar. É dicir, xa camiñarsa é unha movida, pero tens que Eso é levar verdade. aí o rollo arriba, como un legionario romano. Co Macuto. Sí, Ir co Macuto. sí, e aí ti claro. te organizas como queiras. Bueno, É unha mágoa que me dá que non se pode dormir fora. Bueno, sí que se pode dormir depende, fora. Non podes claro. acampar. Ou podes pedirlle a alguén nunha finca privada que che deixe... Sí. Ou a xente que Dormir dorme fora porque se quedan sin albergues. Tamén. Que iso é unha cousa Porque bonita. prefieren ir ao gratis e ir ao público, que tamén ten moito mérito, sabes? Que agora tamén hai moito peregrino pijo, moito peregrino que vai con moito carto. Sí. Que ten que ir comer aos mellores sitios, que ten que dormir aos mellores sitios, e digo, che, agora tamén un camiño de Santiago mucho de para el pueblo no es, sabes? Sí, hai Realmente de sí. todo. Sí, Hai de todo. Hai de Pero todo. a Hai de ver, todo. queremos xente con cartos ou xente sin cartos? Con cartos, Con cartos, Pero que estean calados, por favor, e sobre todo a partir das 10 da noite, non toquedes as pelotas. Que facedes despertos ás 10:30 pola rúa adiante facendo barullo? Ou Ao ás día 7:30 da seguinte mañá. ás 6 da mañá tes que estar en pé. Fai o favor de ir dormir e deixe de facer barullo pola vila porque Jesús. O que hai que parar é eso. Aquí sí que debería haber unha policía cívica, polo menos en Compostela, Totalmente. que vayan con chalequitos ou con algo e cando vexan a manada esa que venche con cruces E con bandeiras. con bandeiras españolas e berrando. E dir, pero queres calar a puñetera boca Sí. e ir en silencio, en penitencia? Porque fan un barullo criminal e debería alguén non multalos, pero polo menos Dar un mandarles calar. toque. Non Un podíamos aviso. facer como un clan, como rollo de Warriors, pero contra os Pilgrims, un pouco Como xente eso? autóctona, pois malleiras. No, dese estilo non, pero a viciños sí. Hai veces que a violencia é mellor. Uns aviciños Está sí. grabado, non? Home, prefería máis un atentado na catedral, pero bueno, iso xa é outro tema. Home, Pero un grupo de voluntarios Sabe como- que se queden en cada unha a súa esquina, en cada unha a súa rúa, facendo cada vez que pase un peregrín para asustalos e que calen, eso pode ser posible. E se vemos que son moitos, moita xente nunha esquina. Pero que a min, como persoa que vivía diante do Camiño de Santiago, aquí en Santiago, era un pouco toca de narices, eh? Hombre. E a xente tiraba esa auga e con razón. Claro. E non me parece mal, la verdad. Bueno, e despois eu xa non traballei na hostelería na miña vida de cara a peregrinos e peregrinas. Pero teño amigas que traballan na hostelería e están Cagándose en- hasta as narices, que podrían facerche un PowerPoint do tipo de peregrino, o tipo de carto que gasta, o tipo de educación e a non educación que ten, básicamente. pois para non va a ser divertido co ano Ah, Xacobeo. o sea, Apuestas virado papa. isto Eu que penso que sí. realmente é unha aposta ou... Non, falouse de que sí, eu penso que o Papa vai vir, co Papa móvil, todo Pois iso incorporado. vai ser moito peor. Sí, sí que vai ser. Totalmente. Ajá. Que se a miña abuela me pide que a leve a ver o Papa, vou na levar a ver o Papa. Pois vémonos ali. Efectivamente. Oi, pregunta, onde está a estatua este de bronce de Benedito e que sube palito? Donde a Monte do Gozo, pode ser. Que sube palito. Viva el Papa! Era un temazo. De acordo? Sí. Ah, vale, vale. Pero Pero sí, estaba- Creo que está no Monte do Gozo, non? Que o pintaran de gay. De Mariconchi. Sí, con pinturas. Sí. Un Papa, o sea, un Papa queer. Sí, é que bueno, aí é que O Vaticano todo tería máis sentido que nunca. todo o mundo odia Non pillaste. odia a Benedicto, todo o mundo odia a Benedicto. Ten cara de ter poucos amigos. Por ser Home. nazi. Odiano por ser nazi e por Tamén. ser alemán. Pero teño que Somente por eso. Dicir unha cousa a favor de Benedicto. Ui. Que sacaron un temazo. Con... Benedicto foi o primeiro papa Ah, sí. en sacar o tema da pederastia á luz e condenar aos pederastas e darlles pagas ás víctimas. Benedito, me quedé sin amigos. Estoy solo. E dentro das teorías dice que un dos motivos de que tuvo que abdicar, por eso foi dos poucos que abdicou, é que non daba máis. É dicir, estaba... E Bergoglio,
Francisco non foi capaz de continuar a súa tarefa. Mima. É que a mí encantan estas conspiracións. Dentro Claro, Eu do eso o é. único papa que Canto considero con clave. papa foi e será sempre, Juan para sempre, Pablo. Jude Law. que está buenorro. Que está caxondísimo e que é o papa que merecemos todos e todas. E é demais... Bueno, a peli con clave tamén está moi ben, Sí, Sí. sí, con clave está moi ben. Sí, sí. Con Pero, Voldemort de papa. é verdad. No, ao final non outro- se convirte Non en fagas papa. spoiler tampouco, era para darlle un pouco de titular a cousa. Vale, perdón. Pero, a ver, xa hai máis dun ano que se non a viron. É que non apareceu na tele. Pero había outro que iba a ser papa que tamén flipas, que é... joder. Obi-Wan. Que non vi. Ai, sí. Sí. Obi-Wan, creo que era na película esta de Código da Vinci, non? Pode ser. Que ele era o como lle chaman? O Cagliari. Caligari. Como se chama? Cagliari. Sí, o que... Algo así. Cachemira. Cachemira. Cachemira Casimira. de gilipollas. Como se chamaba? Non o sei, non teño nin idea. Eu destas cousas non entendo nada, chicos. Ah, pues bueno, o que en teoría Eu entendo de fumata blanca e de fumata negra, non é? é de outras fumatas. Pues bueno, que eso, que tamén iba a ser papa. Ojo, cuidado, pois aí sí que non sabía. Sí. Pues bueno, rematou o tempo. No, macho, de verdade. Ala. Eu creo que non falamos mal, suficientemente mal, Eu tamén teño esa do peregrín e da peregrina. Eu teño esa sensación que se puido falar aínda moito peor. Non solo está sonando a alarma, sino que o está chamando a propia alarma. El tío que xa está... Por favor, podes facer o Contesto. favor de pospoñerme, ainda que sea. Contesto. Contesta. Hola, ¿estás en directo? No programa. Home, Puto pesado, que non faz máis que estar no programa. Estás volve a casa, por favor, te botamos de menos. Estás agora mesmo no programa. Sempre me faz esa broma. No, non é broma, podes despedir o programa se queres porque xa rematamos Sí, que agora. estaba aquela ermita de las tum tum. Que moi ben. Boa tarde a todas e todos. Dedícalle unhas palabras aos peregrinos e ás peregrinas, só que estábamos falando do Camiño de Santiago. Botade vaselina nos pés, pegas gordas. Pois nada, eu creo que con este consello xa podemos rematar o programa. Dende Botade logo. moita vaselina onde vos guste que nada. Aforrado con pizza ampollas. Que nos vemos a semana. Bueno, moitas grazas Xubi, moitas Nada. grazas Lidia, moitas grazas Martín. Moitas grazas a ti. Moitas grazas Antía. Amorodo. Moitas grazas a todas e a todos vos por escoitarnos outra semaniña máis. Que se sades moi felices. Mua. Adiós.